esas alcaldesas y alcaldes de estos dos lados do Miño constituen una institución que va a permitir que seamos capaces de responder os novos retos do século XXI. Hoxe é histórico porque, na miña humilde opinión, o río Miño volta a ser o centro, un lugar que sempre tivo históricamente, e non a periferia que a creación dos Estados-Nación contemporáneos provocou. Para os Estados, o río era algo que separaba, pero para os que vivíamos aquí, sempre o río Miño sempre foi algo que nos uniu e algo no que sucederan cousas. Veremos que estamos xusto no centro, no medio dunha área entre Vigo e o Porto de máis de 3,5 millóns de habitantes. Somos a fronteira máis poboada entre España e Portugal. A fronteira do río Miño transfronteirizo rexistra o 47% do fluxo dos vehículos lixeiros entre España e Portugal. Temos, por tanto, moitas oportunidades, pero moitísimas oportunidades se eliminamos a barreira da fronteira e cooperamos. Todos os axentes políticos e sociais debemos unir e cooperar, unirnos en base a un territorio que nos dá identidade. A ECT naceu para eso. Derrubemos a fronteira, cooperemos para que este río Miño que compartimos, para que este río que nos une sexa un referente internacional de cooperación, para que sexa o símbolo do desenvolvemento do noso territorio e para que o río Miño volte a ser o centro que sempre foi.